Chega a segunda edición da ruta de Pobra a Portosín, tapeando polo mar. Esta iniciativa que impulsan os empresarios pobrenses arranca esta fin de semana e ten máis de medio centenar de bares participantes entre Pobra, Portosín e Ribeira. O pasado ano arrancou de Pobra a Portosín, tapeando polo mar, proxecto impulsado pola Asociación de Empresarios Pobrense para impulsar os produtos do mar e a hostalería nunha época de menos actividade. Debido á gran acollida que tivo a iniciativa no seu primeiro ano, regresa este coa segunda edición. Os fines de semana 14, 21 e 28, desde a Asociación de Empresarios da Puebla, vamos en conxunto ca Asociación de Hostelería de Ribeira e con Azul de Portosín, vamos a darlle un impulso aos produtos do mar, que desde a Xunta de Galicia nos están colaborando moitísimo en patrocinarnos e darnos o produto a coste cero. Vamos ter mexillón, atún e o produto que sea de Azul de Portosín, neste caso vai ser anchoa. Eles achegarán aos bares participantes de forma gratuita para que podan elaborar a súa proposta culinaria. Que queiran tomar unha tapa, teñen que ter piden unha consumición, a tapa é gratis e ao finalizar piden un QR no cal vamos a sortear tamén unhas latas de conservas das fábricas que temos asociadas. Haberá 3 sorteos, un por cada concello participante de Ribeira, Pobra e Portosín. Todos os produtos que collemos son dos nosos socios. O mexillón vamos a coller a Marisco Santón, o atún a Tensa, e despois o produto que sea sardiña ou o produto que sea de Azul de Portosín, neste caso vai ser a anchoa, pois tamén son colaboradores nosos. A iniciativa seguirá o mesmo formato que o da súa primeira edición. Que cambiamos? O ano pasado trouxemos ao anterior conselleiro a Villares, á Puebla, e claro, non vamos sempre traer ao conselleiro á Puebla. Este ano vamos a levar a Marta Villaverde, empezamos ali a inauguración en Portosín, vai ela a Portosín, presentámolo diante da cofradía de ali de Portosín con Nel, o de Nordestada, que nos vai a facer o produto e vámoslo degustar ali. Despois virá Isaac, o novo director xeral de Mar, e Ángeles Vázquez, a directora de Desenvolvemento Pesqueiro. Este ano haberá máis locais hostaleiros participantes logo do éxito acadado o pasado ano. Xa temos máis socios, sabedes que isto era unha campaña para catar tamén un pouco de socios aquí para a asociación. Empezamos con 56 socios cando empezamos, agora temos 213, e o que facemos é, en Ribeira, este ano apuntáronse nos 20, o ano pasado eran 17, na Puebla o ano pasado éramos 13, 14, este ano somos 20. En Portosín, o ano pasado Portosín o son, eran 8 e agora son 13 tamén, xa aumentamos un poquinho os bares participantes. Esta segunda edición arranca esta fin de semana e o acto central celebrarase en Portosín a 1 da tarde, o que asistirá a conselleira do Mar, Marta Villaverde.